azul, laranja... Por que hai cores que as que nos vemos máis favorecidos? Queda aquí, que te explico en menos dun minuto. Pois para comezar, a nosa pel ten certos matices. A parte de ter o ton máis claro ou máis escuro, tamén temos subtón. Este pode ser frío, cálido ou neutro. Por outro lado, a teoría da cor di que se miramos a roda cromática, as cores complementarias son as que mellor destacan postas en conxunto. E por qué? Pois porque son as que crean maior contraste. Polo que podemos determinar cales son as cores que máis nos contrastan dependendo da nosa pel. Un grande exemplo aplícase no mundo da estética. Por iso, segundo a cor dos nosos ollos, haberá cores que destaquen máis a nosa mirada. Pero con isto non quero dicir que non estea de xeitosos e xeitosos con calquera cor.